A creación dun albergue municipal en Pontevedra é unha das demandas que o Partido Socialista levará ao vindeiro pleno. A formación considera que carecer destas instalacións limita a reacción do Concello en situacións de emerxencia social e impide ofrecer unha atención digna ás persoas sen fogar. Que cando un pernota no albergue ten que acceder ao albergue sen estar baixo os efectos da droga, baixo os efectos do alcohol, ten que someterse a unha rutina de deitarse a unha hora, de levantarse a unha hora, a unha rutina de aseo. Iso vai axudando pouco a pouco a que as persoas se queren, voluntariamente se lles poda prestar axuda para sair desa situación da rúa, non? Pero iso non ten nada que ver coa inseguridade, non ten nada que ver coa violencia. Segundo datos de Cruz Vermella, no 2024, unhas 235 persoas sen fogar foron atendidas en Pontevedra. Pola súa banda, a media diaria de ocupación do albergue de San Javier, xestionado por Cáritas e que conta con 27 prazas, situouse en máis dun 96% no 2025. Unha situación que para os socialistas merece a implicación de todas as administracións. Establecer os convenios de colaboración con entidades sociais para a súa xestión e funcionamento. Recordamos que a gran maioría dos albergues que se atopan polas cidades do noso país pois están en convenio, en colaboración con outras entidades que traballan co sector. E, no terceiro lugar, pois solicitar a colaboración e cofuncionamento da Xunta de Galicia, a Deputación de Pontevedra e outras administracións para crear ese albergue. Os socialistas confían en que a proposta consiga o apoio de BNG e PP no pleno. Sobre os populares, Puentes lamentou que asuman discursos que criminalizan as persoas en fogar. Non é un problema de seguridade, é un problema de aporafobia, un problema de discriminación das persoas pobres, basicamente, non? E culpar a xente pobre, a xente con menos recursos, a xente que está en situación de vulnerabilidade de todos os medos e de todos os males que podan existir na cidade. De xeito complementario, o PSOE pide ao Concello que estude a implantación do programa Housing First, unha iniciativa destinada a intervir nos casos de persoas en situación de senfogarismo crónico, mediante a posta a disposición de vivenda normalizada con acompañamento social intensivo. Aseguran que este modelo foi testado con éxito en cidades como A Coruña, Pamplona ou Santa Cruz de Tenerife.